No proxecto Aqualab traballamos con diversos sensores como estes. Con eles somos capaces de medir a humidade, a temperatura máis o nivel de luz do ambiente como o porcentaxe de auga no solo. Todos estes datos mandámoslos a este microprocesador o que programamos para guardarlos nesta tarxeta. Con eles podemos controlar tamén os uns motores como un sistema automático de regadío. E con todos estes coñecementos tamén podemos desenvolver moitos outros circuitos ao noso gusto.